Cando nas miñas tebras arredor dos cubizos nun tempo lonxano, preto de ardentes vaguas, no máis recóndito das marañas teimosas, esquecido no vieiro, engaiolado polo boieiro. Pensamentos neboentos nunha copa doce de viño quente no máis recóndito das marañas teimosas, como unha bruma tenue nas ribeiras dun mar branco. Alrededor dos cobizos, tempo lonxano, preto de ardentes vaguas, no máis recóndito das marañas teimosas, esquecido no vieiro, engaiolado polo boieiro. Apagamos os móviles, veredes como algún vai sonar. Imos dar comenzo a 1, 2, 3, 4, a cuarta conferencia deste 12º ciclo de información sociosanitaria que celebramos aquí no Concello de Outes. Sempre digo que é a cuarta deste ciclo, pero é a 93 desde que empezamos cas conferencias. Como sempre, antes de facer a presentación da ponente en este caso, dar as grazas ao Concello de Outes, como sabedes, o Centro Social, sabedes que isto está sempre perfecto, que non me cansarei de agradecerlo, o Centro de Saúde de Outes, a Disbismur, que é a Asociación de Discapacitados da Bisbarra de Muros, que nos fai o detalle que se leva a ponente, que é a Ponte do Ruso, como sabedes, e que máis auténtico. Onde está o Benigno? Onde estás? Hola. Máis auténtico e máis artista imposible, porque sempre un diferente, ainda que son todos da mesma temática.
Asociación Cultural Terra de Outes, gracias a Vicente, estamos aquí, pero xa estamos salindo na nube e todo moi ben pola súa parte e estamos moi agradecidos a Vicente e a asociación que tamén nos fai o panel e a Xerencia de Xestión Integrada que é a que nos dá o visto bo para que podamos realizar estas charlas coloquio. Ben, hoxe temos unha deuda pendente con moita xente, era unha charla que a mí me habían pedido persoalmente varias persoas, íbamos a chamala inicialmente cuidados paliativos, que queda pendente unha específica de cuidados paliativos, pero bueno, temos a sorte de contar con Rocío García Calvo, que é a psicóloga, neuropsicóloga da Asociación de Dano Cerebral de Compostela, de Sarela, e que nos vai a falar pois, de todo o que está incluído e por que se chega aos cuidados paliativos, entre outras moitas causas, non? Eu creo que é unha charla que tiñamos pendente, que tiñamos, eu personalmente, moito interés, aparte, como sabedes, aquí está a Disbismur, que non é relacionado directamente con o dano cerebral deste tipo, pero bueno, moitas das cousas que vamos a falar hoxe van a estar implicadas tanto nunha patoloxía como en outra, non? E, bueno, eu creo que tendo a sorte de contar con Rocío xa aquí, veredes que ademais se vai a prestar a que lle podades preguntar todo o que querades, nos vai a falar desto, nos vai a falar de Sarela, nos vai a falar de prevención, nos vai a falar de consecuencias, nos vai a falar de que tipo de atención precisan estos pacientes e, bueno, eu espero que o coloquio pues, tamén sea interesante. Sin máis, vos deixo con Rocío e moitas grazas, por suposto, a todas e a todos, se non, mal. Por invitarnos, por estas jornadas que para nós son importantísimas, despois ao largo da charla iremos dicindo por qué. E, bueno, local social tamén, gracias, que xa conocí por aquí a persona responsable. Vexo algunha cara coñecida, que non sei se me recoñecen a min, creo que non, sí, vale, sí que vexo. Bueno, vou a ir un pouco rápido porque son moitos temas. O dano cerebral adquirido, que é con un pouco así de profundidade, pero non demasiada, nin moi médica. Un pouco tamén a necesidade que hai de atención, de rehabilitación, que recursos se deben poñer en marcha para atender isto que pasa, tan dramático, tan repentino e devastador. E despois tamén dar a coñecer un pouco a Asociación Sarela como asociación, por todo o traballo que levamos facendo durante 18 anos, que debe constar así, porque hai un equipo detrás moi consolidado e moi forte, especializado, e tamén porque é referencia o modelo co que traballamos, é referencia a nivel estatal pola atención que debe ter o dano cerebral adquirido. Non é algo que nos inventemos, que nos saquemos da manga. Aquí hai persoas que estuveron en outras comunidades onde como atender o dano cerebral adquirido é un modelo, hai unha referencia e é o que nos seguimos. Temos a referencia de centros como Aitameni en Bilbao, Beata Mariana en Madrid e ao Instituto Guttmann en Badalona, en Barcelona. Entón, bueno, vou ir rápido, pero preguntádeme, podedes pararme, preguntádesme despois tamén ao final todo o que queirades, porque seguro que van a quedar moitas cousas. Sen decir, é que a casuística individual, o que vos pasa a cada un de vos, sempre vai ser máis interesante que vos poda axudar en algo que non o mellor moitas das outras cousas que digo. O dos cuidados paliativos era algo moi importante para José, para nós tamén. Non está especificado como tal cuidados paliativos porque, o meu entender, todo o que vou a dicir é cuidado paliativo. Cuidado paliativo enténdese como no momento que hai un diagnóstico dunha enfermidade, todo o que se vai a facer, a poñer tamén en marcha por parte de especialistas e de un montón de persoas que non teñen por que ter tampouco unha especialidade médica para reducir e evitar o máximo sufrimento para a persoa e o seu entorno. Entón, todo o que vou a decir engloban cuidados paliativos. Despois, a parte habrá
Tratamentos paliativos tamén, por suposto, para o final da vida, e tamén para situacións moi graves, que son moi fastidiadas no dano cerebral adquirido. Aí sí que hai cuidados paliativos e tratamentos paliativos tamén, que tamén, ao final, se me queda pouco tempo, temos que falar deles, vale? Ben, o dano cerebral adquirido é unha lesión que se produce no cerebro a calquer idade, de novos, de pequenos, de maiores e de máis maiores, de personas de idade avanzada. Chámase adquirido porque ese cerebro xa estaba desarrollado, xa estaba en pleno funcionamento e de repente ten unha lesión que fai que funcione mal, vese alterado. En pequenos, pois se un pequeno ten a lesión aos 2 anos ou ao ano, está claro que a fala, por exemplo, non se ve afectada, vese afectada a mobilidade. Se ocorre nunha idade intermedia, nun adulto, vai se ver afectado todo. Fala, memoria, mobilidade. De maiores, pois tamén o mesmo. Prodúcese de maneira súbita e por eso é devastador. Unha persona como nós aquí salimos agora, temos un accidente de tráfico ou temos un ictus e a nosa vida cambia radicalmente, pero radicalmente. Moitos daqui xa o sabedes e imos ver por qué. As principais causas, dúas sobre todo: ictus, que nos agora decimos, está moi de moda desde hai uns anos o término ictus, e parece que englobaría por si solo todo xa, non? E nós estamos facendo moita incidencia con estas campañas, con estas jornadas, en que é ictus DCA, traumatismo craneoencefálico DCA. O ictus, a lesión en sí, a veces é o de menos, o traumatismo craneoencefálico tamén. Que importa? O dano cerebral adquirido que se produce, as secuelas. Pode ser un traumatismo craneoencefálico moi leve ou un ictus que neste momento, gracias ao código ictus, pois intervense rapidamente, non deixa secuelas como hai uns anos, que nos temos a experiencia esa e vémolo, podemos ser evidente, palpámolo, pero, sin embargo, pode haber unhas secuelas que son o dano cerebral adquirido, que é o importante para nós. O ictus, o traumatismo, entramos no hospital, trátannos, cúrannos e arreando, vale? Eso neste momento pode ser unha semana, no mellor dos casos, 3 días, ou, se moi grave, 1 mes, 2 meses. Pero o dano cerebral adquirido é para toda a vida. Hospital aquí e despois do hospital, dano cerebral adquirido. Toda a vida con esas secuelas e con esa adaptación que hai que facer a unha nova vida para todos os membros da familia, para toda a familia. Ictus, o que sempre coñecíamos como a embolia cerebral, o derrame, darlle unha volta. Bueno, pois iso é o que agora se chama ictus, e é no que se está facendo moita incidencia tamén e ten a súa importancia porque é fundamental para a prevención. Coñecer uns signos que hai aquí de alarma vai facer que chamemos canto antes o 061 e nos vayamos a un hospital. Traumatismo craneoencefálico, decía onte pois, na entrevista que fixeron as compañeras daqui da radio local, a Radio Voz, que xusto nesta zona tamén, eu son de Santa Comba, sei como conducíamos, e como conducimos por estas carreteras, conducimos moi ben, por como é a carretera tamén aprendemos a conducir por necesidade con estas curvas, pero tamén hai máis incidencia de accidentes de tráfico en xente nova, así como os ictus en xente maior. Agora está se reducindo a idade, está empezando máis, hai casuística de 40 anos, 50, pero é bastante máis maior a franxa de idade. Traumatismos en xente nova. En maiores por caídas, en xente nova por accidentes de tráfico. En esta zona moito tamén.
Outras causas son os tumores cerebrales, non tanto o tumor en sí, que sí que pode afectar, porque de feito o tumor cando está crecendo, cando crece, o que fai provocar crisis epilépticas, ou a persona de repente tamén deixa de mover un brazo, entonces, bueno, sí que produce secuelas en sí, non o tumor, pero a veces non se detecta, aparece nunha resonancia por algo, por un mareo, por un vómito, e o que vai a producir o dano cerebral adquirido, a secuela, é a intervención, o que fan os neurocirujanos, o extirpar ese tumor. Todo eso queda dañado, todo de arredor, vale? Toda esa zona. Anoxia é por falta de oxígeno que necesita o noso cerebro. Un caso típico, bueno, anoxia e hipoxia, hai dous casos típicos. Xa que está un pediatra, vou facer referencia a eso tamén, na segunda parte. A primeira é os afogamentos que se recuperan, en ese tempo a persoa pudo estar sin oxígeno no cerebro. Outro caso tamén é os infartos de corazón. Mentras non se fai a reanimación cardiopulmonar, ou mentras non chega o 0,61, se pasa moito tempo, ese cerebro tamén sufriu a falta de oxígeno. Provoca secuelas graves esta causa tamén. Decía o de pediatra polo tema os nenos pequenos, bebés, no parto, cando están nacendo, a hipoxia cerebral tamén provoca que ese neno, se hai moito tempo, nos atendemos nenos tamén en Sarela, que tamén provoque esa falta de oxígeno e cause secuelas moi graves. Bueno, enfermedades infecciosas, que pode haber no cerebro tamén, pero con menos incidencia que as outras. Consecuencias. O dano cerebral adquirido que ten tamén de peculiar é que afecta a todo o corpo. Así como un infarto de corazón afecta ao corazón, outro tipo de enfermidade afecta solo a algo de visión, os ollos, oído, o que ten que ver co dano cerebral adquirido e con unha lesión no cerebro vai afectar a todo o que decimos aí. Motóricas, todo o tema de mobilidade, é a máis visible, a máis evidente. Unha persoa en silla de rodas, pode haber lesión medular ou pode haber a lesión cerebral. No noso caso, o dano cerebral adquirido vai ser por unha lesión cerebral. Pode haber problemas de mobilidade en todo o corpo, tetraplegias ou na mitad, hemiplegias, que é a máis característica. Suele ser un golpe nun lado da cabeza e a outra parte do corpo a que non se pode mover, brazo e perna. Sensoriais, pois todas as que nos podamos imaginar, cegueira, visión tamén, hai moita afectación de visión en ictus, algo que se chama melanopsia, que non se pode ver neste campo normalmente, vemos así, non estamos acostumbrados e non nos enteramos a ver todo isto. Estou vendo por aquí tamén, con este tipo de problema, de lesión, vamos a ver solo isto. Afecta a conducción, afecta a mobilidade, tamén vou me tropezando, vou levando golpes porque non vexo ben por onde vou, todas van ser moi graves. Ahora iríamos as invisibles. Un dano cerebral adquirido pode non ter lesións motóricas nin sensoriais, pero vainas a ter cognitivas seguro, leves ou moi graves. As cognitivas teñen que ver ca nosa cabeza, co funcionamento, como razonamos, como pensamos, como decidimos, son, na nosa opinión, as máis importantes. Unha persoa pode non andar, non poder andar sola, pero pode ir con alguén, pode utilizar unha silla eléctrica, se hai accesibilidade no seu pobo, se non leva tamén fastidiada, pero que ocorre? Que se non sabe o que pedir, nin a donde ir, na nosa opinión, de pouco lle vale poder desplazarse. Vale para o cuidador, porque non ten a sobrecarga física que conleva os problemas de mobilidade.
Pero non sei se me explico, senón despois incidimos máis en isto. Saber razonar, pensar e decidir é o que nos diferencia como humanos, é o importante da nosa vida. Iso é tamén moi importante despois no tema da rehabilitación, porque normalmente para as persoas afectadas e para as familias o máis importante é recuperarse físicamente, é a fisioterapia, é o gurú da rehabilitación en dano cerebral adquirido. E é o máis fácil. Se unha persona se vai recuperar físicamente, se o pronóstico é para recuperarse, traballando vai a recuperarse, non vai a haber problema. E a veces olvídanse, ou casi sempre, cando teñen máis esta necesidade de fisioterapia, desta parte, da cognitiva. E cando se acordan, ou cando lle empezan a dar importancia, pois é tarde, porque o cerebro ten un tempo de recuperación. E despois, pois, vale, a persona agora pode moverse un pouco máis, pero se non quere salir do sofá, tampouco arreglamos moito. Temos que ir arreglando todo ao mesmo tempo. Todo, vai ao mesmo tempo recuperándose. Ben, as emocionais e as conductuais ten que ver todo co psicolóxico e co psiquiátrico. Son moi discapacitantes. Pode estar todo ben, a persona razonar ben, estar como antes, andar, pero as emocionais e as conductuais, sobre todo as conductuais, van a condicionar totalmente a súa autonomía, a súa incorporación a un traballo, a súa vida tranquila en familia, porque aquí están recollidos os trastornos de comportamento, sobre todo, agresividade verbal e física sobre todo tamén, pode ser unha secuela moi difícil de tratar. Hai pouca especialización en este campo, están os psiquiatras en saúde mental especializados, pero en dano cerebral adquirido menos, costalle máis, van probando, van tentando. O problema que hai é que se sobremedica. Ao final hai un cúmulo de medicacións postas para ver se funcionan, a persona está máis sedada, máis dormida. Nun primer momento, todo este tema de medicacións, este tipo de medicacións son malos para a recuperación, para que ese cerebro se rehabilite, que é moi complicada a alteración e a secuela conductual, pero é necesaria, porque a agresividade tamén cando hai é grave. A persona agrede a todo o mundo, agrede a familia, por suposto, escupe, é algo que se non se ve, se nunca se viu isto, non nos imaginamos que en situacións así o que chegamos a facer. Consecuencias do dano cerebral adquirido. Ben, todo o tema de alteracións que xa dixemos, o que vai a provocar é unha falta de autonomía nas actividades da vida diaria. Esa persoa volvese dependente. Volvese dependente, por tanto, necesita unha terceira persoa. Esta terceira persoa, aquí hai moitos homes. Eso é bo, porque son as mulleres as principales coidadoras. Mulleres, nais ou esposas, mulleres casadas, non? Se non é así, noras, vale? O seguinte paso son noras, ou fillas, sobriñas, sempre vai ser unha muller a que fai isto. A consecuencia é moito máis grave tamén, porque esa persoa é outra persoa a atender. Vai necesitar cuidados tamén, e cuidados paliativos tamén. Problemas emocionais, problemas para dormir, sobrecarga, problemas de espalda, e outros factores máis sociais, empobrecemento de todo o núcleo de convivencia desa persoa tamén, empobrecemento de relacións sociais, de cartos, empobrecemento económico, a xente perde o seu traballo, ten máis gastos porque ten que facer rehabilitación, porque ten que pagarse todo o que implica o dano cerebral adquirido grave, pañales, máis medicación, médicos privados, o empobrecemento é significativo. Vaise a dificultar, claro, a participación social, laboral e ocupacional tanto da persoa
directamente afectada como o que estamos dicindo desa familia ou de varios membros do núcleo de convivencia da familia. Isto é importante tamén, é importante porque reduce ou aumenta o illamento social, esa familia vese sola para pedir axuda, despois para tela, e bueno, todo o que implica de aillamento. É complicado tamén, o entendemos, porque imaginadevos unha persoa cos problemas que vos dixen antes, motóricos, non? Se son físicos de mobilidade, pois bueno, ben, pero os problemas cognitivos, unha persona que estamos nunha cena, está todo o rato repetindo, acabamos, vamos, veña, vamos, quero marchar. É moi difícil que os nosos amigos, os nosos veciños aguantan un día, aguantan 2, 3, pero vaise aumentando esa distancia, ese aillamento. Con alteracións conductuais do comportamento, peor. Aí xa se ven agresións, se eles mesmos son agredidos, pois esa familia queda totalmente sola. Bueno, e todo isto ten que ver ca calidade de vida. A calidade de vida, eso tan aí, tan abstracto, para unha familia queda moi afectada. Os cuidados paliativos aí super necesarios. Que facer para prevenir un dano cerebral adquirido? Por suposto que xa sabemos de sempre que aquí veso moi ben, eso que a atención primaria cuida aquí os veciños e a xente, os pacientes, porque a alimentación saudable é fundamental polo tema de ictus, para prevenir todo o tema que sabemos de hipertensión, de colesterol, azúcar, o exercicio físico, andar, xa solo andar é suficiente para reducir todos esos riscos que poidamos ter. Os controles que hai que facer habitualmente, xa cando hai un risco ou cando hai unha determinada idade, xa se empezan a facer con asiduidade. Hai que facer caso, por suposto, a atención primaria e os de especializada. Despois, evitar o tabaco, alcohol e drogas. O tema de drogas e alcohol fundamental nos accidentes de tráfico, na xente xove. Reducíronse os accidentes de tráfico, reduciuse o consumo, o motivo tamén cando o motivo era o consumo de alcohol, gracias ás multas, gracias as penas que hai, que, pode haber xente que non este de acordo con eso, pero, quen sabe e ve isto diariamente coñece da importancia de non conducir con alcohol. Outras medidas tamén de seguridade, laborales, os accidentes laborales, en relación ao casco, ao arnés, pero tamén isto, os accidentes de tráfico, o tema dos coches, o cinturón. Hai uns anos íbamos sin cinturón, o é impensable ir sin cinturón. E tamén están agora tamén con unha nova campaña que ten que ver non campaña de tráfico, senón de pobreza. A xente pobre, ou xente que non teña recursos suficientes, o das sillas dos bebés son moi caras, e tamén se está vendo a diferencia que hai entre levar unha silla menos axeitada a totalmente correcta para prevenir a lesión cerebral en un neno que vai atrás. O tema do estrés tamén mo preguntaban onte na entrevista, é controvertido. Eu creo que ningún no, pero pode haber especialistas, médicos que pensen que o estrés que non afecta, pero tamén se está vendo que a veces hai lesións, hai ictus que non hai ningunha causa, non hai antecedente, non hai causa, non hai risco, non hai nada nas analíticas todas que fan, pero sí fan unha entrevista clínica e vese que a persoa levaba 2 anos desfasada, traballando moitísimo, moitas horas, con problemas económicos hasta aquí, a punto de arruinarse, pois, eso é estrés. O estrés non é, que estresada estou, que estou aquí e vou para lá e non sei. Non, o estrés é algo, unha entidade moi gorda, clínica tamén, co que fai é, pois, algunhas cousas que podemos ter normales, signos ou cousas médicas que temos normales, alteralas.
Se esa alteración se prolonga moito no tempo, claro que vai producir pois, algunha lesión súbita deste tipo. Bueno, todo o que vos imaginades das normas de circulación, de tráfico e todo isto que é o máis importante. Por un lado, accidentes de tráfico e despois tamén en relación ao ictus. Esta é unha campaña da Consellería que estuvo moi ben, que está moi ben, pero que promocionaron moi pouco, fixeron vídeos, sacaron un montón de carteles, de papeles, de dípticos, informativos, e tiñanos metidos nunha sala alá en San Lázaro, non sabemos onde. Tuvemos que darlle un pouco de caña e dicir, sacade eso, porque é moi importante, moi potente, e sacade eso xa para os centros de saúde, para todos os espacios. Entón, bueno, son 3 Fs, vale? Ahora mismo estamos con isto. Son 3 Fs que temos que recordar: forza, faciana e fala, vale? Cando pensamos que a persona que está con nós ou nós mesmas empezamos a falar mal, vale? Torcemos, e ao torcer vamos a falar peor. Empezamos a, ou non me sale unha palabra, ou empezo a que non se me entende. Vale, eso é porque está habendo algo a nivel cerebral que nos está producindo xa unha parálise. Cando menos hai unha parálise desta parte da cara. É un signo, vale? O seguinte vai a ser o do brazo. Que non podemos mover o brazo ou a perna non nos responde e vamos a facer isto. E a forza é o do brazo tamén. Forza faciana e fala. E o do brazo, pois que non podo levantalo, que non fai o que eu lle estou ordenando. Son veces forza faciana, que é cara, faciana é cara en galego, e fala. Signos de ictus, e se non, genial. Perante a duda, 0,61. Vale. É importante porque aquí sí que vemos nós que o código ictus, as unidades de ictus que tamén se reclaman moitísimo en todos os hospitales, a nivel comarcal tamén, vemos que se reduciu moitísimo as secuelas. Poner o tratamento que se pon nun determinado tipo de ictus nas 3 primeiras horas casi non deixa secuelas, por non decir ninguna. A partir entre 3 e 6 horas si que pode deixar algunha secuela de mobilidade, sobre todo, e a partir das 6 horas xa pode empezar a ser máis grave. A partir de aí, imaginademos, 6 horas, 12, pois secuelas máis graves. Ben, unha vez que se produciu o dano cerebroadquirido, esos cuidados paliativos, o primeiro, por suposto, é recibir asistencia sanitaria que hai que ter nese primer momento, que, como vos decía antes, acábase. Non volvedes a ver a ese neurocirujano maravilloso que solucionou a hemorraxia, nin a ese neurólogo que metiu rapidamente o tratamento, pero vos seguides con secuelas, seguides vos para casa sin saber que pasou aquí, a donde vou, como decía tamén o compañeiro, que fago. Entón, o primeiro que hai que ter é información. E reclamala, porque tamén non estamos acostumbrados a reclamar información. Hai que preguntar, hai que insistir, hai que entender. Non entendín, quero entender ben. E a partir de aí xa se van movendo outras cousas que van a axudar a esa alta hospitalaria. Hai que economizar enerxías. Isto é fundamental tamén, nun primer momento. Quen se crea Superman ou Superwoman vai durar pouco, porque é moi largo isto. É algo tamén que non se di nun primer momento no hospital. Parece que é como unha fractura de perna, bueno, aguanta unha semana, un mes, pero isto acaba, non? Entón, estamos preparados para aguantar ese momento. Pero isto vai ser moi largo. Hai que poñer unha rede de apoio, decimos aí, turnos no hospital, familia toda que poda botar unha man, amigos, xente de confianza. Canto antes nos axuden, antes nos acostumbramos a que nos axuden. Como nos convirtamos en
eu podo con todo, non. Van nos deixar, nos imos seguir con esa sensación de que podo e vamos tratar de tirar e non vai ser posible. Canto antes, aconsellade a quen lle pase agora, aconsellade que pidan axuda, turnos e apoio, axuda, porque isto vai ser moi largo. No mellor dos casos son 6 meses de rehabilitación, 6 meses, 1 ano, no mellor dos casos, no peor, a toda a vida. Vale, traballo social dos hospitais é fundamental tamén. Son eles quen deben informar, quen deben asesorar sobre recursos, sobre peticións que haxa que facer, trámites administrativos. Son quen deben orientar tamén hacia o que poño máis abaixo, hacia entidades do noso tipo, do terceiro sector, que estamos facendo un papel que é insustituible, e despois vos direi por qué tamén. Facemos un papel que non fai ninguén, nin primaria, nin especializada, nin que poderían facelo. Todos nos debemos complementar. Por eso a coordinación, conocernos, este tipo de xornadas son fundamentales. Todo é fundamental. O que vou a decir, a ver se non me saltan por este lado de aquí, é fundamental. Privada, pública e terceiro sector. Isto é amplísimo, o dano cerebral adquirido é amplísimo. O Sergas nunca vai a ter o que necesitamos. Bueno, nunca, a ver, voume poner un pouco optimista e utópica. As unidades de daño cerebral teñense que ir conseguindo pouco a pouco. Pero ahora mismo, se non tuveramos un sistema privado, moitas persoas quedarían colgadísimas ca rehabilitación. Entonces, bueno, se no medio hai unha asociación que pode facer algo parecido, unha asociación que parece que é menos privado, pero neste momento as tres patas son fundamentales. Se hai implicacións legais, accidentes de tráfico, enfermedade profesional, sempre un abogado desde o primer momento é o noso consello tamén. As implicacións que hai, e sobre todo neste momento, son enormes. Ademais non vale calquera abogado, non sei se hai algún abogado por aquí, pero non vale calquera abogado, ten que saber o que está facendo, o que ten entre mans tamén, igual que un médico, ten que estar formado en isto, e senón preguntar por onde ten que ir. É fundamental, xa nun primer momento, por cuestións máis inmediatas, non? De suizos ou de indemnizacións ou todo eso, pero iso eu creo que hasta é o de menos, porque no que máis nós vamos a estar pendentes de que nos paguen o que temos dereito por unha indemnización, pero é máis importante tamén, a parte, despois de recuperación, de cando se termina a incapacidade temporal, o tema de incorporación ao traballo, ou de unha baixa. Aí é onde se xogan moitas cousas. Posteriormente, tamén, arredor deso, de como se faga nese momento, pois o acceso a un recurso. Se nos fan mal os papeles desde o principio, dentro de 2-3 anos, o mellor non podemos entrar nunha residencia, porque non podemos pagala. Se o fixemos ben neste primer momento, sí. Entonces, abogado desde o primer momento, sobre todo se é accidente de tráfico ou é unha enfermedade profesional, e vamos a ter que pelearnos ca seguridade social. Neste momento están tan de recortes que as incapacidades laborais, eso que se chama absoluta, que non volva a traballar a persona, a total, que pode traballar en outro posto pero non o que estaba facendo, eso están indo a mínima. Unha persona con gran invalidez que ten que ter o 150% da súa pensión, están as poñendo todas absolutas. Hai que recurrir automáticamente, sempre, todas están vindo así. Ou é moi claro, a persona está encamada, ou senón, absoluta, para que se recurran. Esa familia, se non sabe estas cousas, que vai facer? Non recurrir, quedarse co 100% da pensión. Nunha persona moi dependente, o 50% implica pois 500 ou 1000 euros máis, que vai necesitalos moito para atender esa persoa. Entonces, bueno, aí, en isto que é moi importante, traballo social, asociacións,
ou abogados, calquera dos tres, que sepan ben desto. Vale. A rehabilitación ten que ser integral, ten que ser especializada, non vale calquer centro. Canto máis especializado, mellor. Hai fisioterapia, hai logopedia, hai psicología, pero hai diferentes cousas para tratar. Ten que ser un fisioterapeuta que traballe con pacientes neurolóxicos. Hai un máster para iso, hai unha especialización. Hai un profesional que traballa durante moitos anos solo con este tipo de personas. E é moi diferente recuperar cando está mal o cerebro a cando rompemos unha perna, que son os fisioterapeutas de trauma, que se chaman así. O mesmo pasa cas logopedas. As logopedas valen a calquera? Non. A logopedia ten que ser tamén que sepa do tema de afasias, que é o que pasa cando perdemos a fala. Non vale unha logopeda que traballe con nenos, o que vai a facer é que aprenda a falar un neno, pero cando aínda está retrasándose no linguaxe, pero non cando se perde, como é o caso dunha afasia. Cos psicólogos pasa o mesmo tamén. A atención psicolóxica e, por suposto, a rehabilitación neuropsicolóxica é moi diferente. Ou a fai un neuropsicólogo que sabe desto, ou senón un psicólogo que podemos ter nunha unidade de saúde mental ou nunha privada, se non sabe desto, non vai facer o que ten que facer. Por iso é importante tamén ir ao especialista adecuado na rehabilitación. Ben, a coordinación tras a alta hospitalaria, fundamental. A continuidade de cuidados. Esos cuidados paliativos que se inician no momento do diagnóstico, sería fundamental despois establecer unha boa coordinación con atención primaria. Para nós son fundamentales. Unha vez que está a alta no hospital, os especialistas non volven a ver a esa persona. Se queda todo ben a nivel médico, non hai nada máis. Quen o vai a ver sempre? O médico de atención primaria. Por medicación, porque ten que continuar vendo algo dos factores de risco que levaron a esa situación, porque é a persona que temos cerca de confianza que vamos ir ali a pedirlle, a decirlle, a preguntarlle. Atención primaria é fundamental tamén, a coordinación. E despois as nosas entidades, que hai en toda Galicia e en toda España. Como vou de tempo? Moi ben, nada, estupendo. Sí? Vale. Factores que favorecen a recuperación, o que vos decía antes, a rehabilitación especializada. Ou a facemos especializada desde un primer momento, ou senón, ou nos están estafando, ou non nos están estafando, pero tampouco está servindo de nada esa rehabilitación. Tampouco hai milagros aquí. Non hai absolutamente ningún milagro. Ningún. Que ninguén venda unha moto alrededor desto. Non hai nin métodos, nin proxectos, nin medicacións, nin nada que fagamos nós que sea milagroso. O único que se fai é o que se leva facendo toda a vida, os que estudiamos para isto, aplicámolo. E dá igual que o apliquemos en Sarela, no centro de saúde daqui, ou nunha clínica privada, ou na Goodman. Se un fisioterapeuta que estudiou para rehabilitación de pacientes neurológicos, dá igual onde traballe, el vai facer eso. Outras cousas están vendendo unha moto. E alrededor desto venden moitas motos. Porque estamos desesperados, desamparados, cando estamos nesta situación. Vendémonos a 5 demos, se fai falta. Con toda a razón do mundo. E hai xente que se aproveita deso. Entonces, non hai milagros. A persona que vai recuperar, recupera con un bo fisioterapeuta ou con unha boa logopeda, non con cousas raras. O apoio psicolóxico. Aí xa vedes todas, bueno, se despois non sabedes de alguna, e vos queredes que vos diga de que vai así, digo, vale, pero o apoio psicolóxico é fundamental, é uno que a seguinte parte, a familia e o apoio psicolóxico. Podemos ter a mellor intervención de fisioterapia, de logopedia, do que sea. Se a persona non acepta que é diferente, non temos nada que facer tampouco, non fixemos nada.
porque a persona vai seguir en duelo, vai seguir deprimida, vai seguir triste, vai sentirse diferente. E iso é, pois imaginadevos, do máis horrible que nos pode pasar, non recoñecernos a nós mesmos. Se somos conscientes é horrible. Se non somos conscientes, se temos unha familia enfrente, unha muller que sempre nos quiso, que chegamos hasta o final case da nosa vida con ela ou con el, o noso fillo, os fillos, o que doen, se non o recoñecemos, imaginadevos tamén ese dolor. Vamos a deixarlo así, eso. Hai que facer atención psicolóxica desde o primer momento, e reclamalo no hospital. Hai psicólogos e psicólogas nos hospitais que fan esta atención, cuidado paliativo, desde o primer momento. É fundamental. O duelo. Cando perdemos unha persona, doe. Pois para nós, isto é un duelo tamén. Perdemos a vida que tiñamos. Perdemos o que éramos. Perdemos o noso traballo. Perdemos os nosos amigos. Cantos duelos estamos sufrindo? Non pasa nada. Hai fisioterapeutas ou profesionales que traballan durante un ano con esa persoa, que nunca lle preguntan que tal estás, como levas isto. Se lle preguntan e se intervén ao mesmo tempo, cambia totalmente ese tratamento e a adaptación que esa persona fai na súa vida. A familia fundamental. Ben, nós que facemos un pouco de todo isto, ou iso intentamos. Ben, Xarela nace por alá polo ano 2000 oficialmente, e no 98 cando empezamos. 5 familias reúnense no hospital de Santiago con un psicólogo e ven que non hai nada, que hai algo aí que está aparecendo, que é o dano cerebral adquirido, que se empeza a coñecer, e que non teñen a donde ir, non hai fisioterapia, hai lista de espera, logopedia nada, psicología nin aparece. Entonces, bueno, como hai outro movimento, hai movimentos a nivel estatal, pois está Barcelona, está Madrid, está Navarra, hai varias asociacións que empezan a mover recursos, empezan eles tamén a prestar atención psicolóxica e traballo social. Esas dúas cousas é o que se empeza a facer. Entonces, o que fai esta persona é ese grupo de personas se trasladar ese modelo a Santiago e a Galicia. É así como nace Xarela. Xarela chamase así polo río de Santiago, polo río Xarela, non ten así moito misterio. Xarela, o río Xarela de Santiago, polo fluir da corriente, por todo, bueno, moita simboloxía dese tipo. Obxectivos. Preténdese, inicialmente, eu todo desde o principio, aí, sei como se nace e que se preténdese reivindicar, sobre todo, reivindicar dereitos, non? Reclamar que temos que ter unha boa atención, que temos que ter todos estes servicios. Cal vai sendo a realidade? Que conforme van chegando personas á asociación e vamos facendo, pois dedicámonos a ir por todos os concellos tamén, polas casas, polos domicilios, vendo como viven, que problemas están tendo. Bueno, preguntamos a eles que queren ou que querrían naquel primer momento cando saliron do hospital. A resposta é unánime. De 50, 60 visitas que fixéramos, foi unánime, que é ter un sitio de referencia, un sitio único onde ter a rehabilitación para o seu familiar. Lóxico, eu entendo tamén. O primeiro que hai que facer é que isto se solucione. Que ocorre aí? Que nos convertimos en prestadores de servicios, que é onde aparece un pouco, vale, somos privada tamén, non sei que, pois sí, claro que sí. Especializámonos, formámonos, tratamos de facelo ben, con ética, con honestidade, pero estamos prestando un servicio que ten que prestalo a sanidade pública. Vale? Entón, axudamos, pero reivindicamos tamén ao mesmo momento, na mesma situación. Tratamos de que visitas, entrevistas ca Consellería, comunicados, manifestos, que
se reclame, que poda haber ampliación de servicios, de profesionais, de todo. Pero é complicado, é complicado. Estamos aí un pouco con certa incongruencia. O obxectivo principal tamén, outros dous, o primeiro que era co que vos decía de psicoloxía e de traballo social, é informar. Hai un estudio, o único que hai de momento, do Defensor del Pueblo de España, do 2008, que fai un estudio, un análisis das necesidades alrededor do dano cerebral adquirido en España. O primeiro que sale, e que sale sistemáticamente, é a necesidade de información. Que é isto do dano cerebral adquirido? Que vai a pasar? E que vou a facer? E é o que primeiro nos dedicamos todas as asociacións. Unha persoa que chega por ali, o primeiro que facemos, e durante todo o tempo despois, anos, é informala constantemente, acollela, reducirlle a incertidumbre, darlle seguridade, darlle esperanza, sobre todo esperanza, e ir así, informando e acompañando e asesorando. O triangulito é a prevención, pois que é unha das cousas, por exemplo, que estamos facendo hoxe e que facemos en autoescuelas, que facemos en colexios, o tema todo de prevención de accidentes de tráfico, de que non se consuma o alcohol, conducindo, que o tema de ictus tamén, como prevenilos ou como detectar os signos de alarma. Eso tamén é un papel que facemos todas as entidades de dano cerebral adquirido. A nosa área, Santiago, Sarela, ten os 46 concellos da área sanitaria de Santiago. Atendemos a 46 concellos. Imposible. Pero ainda así, tamén o decía onte na entrevista, temos 2 logopedas, 3 terapeutas ocupacionais, 3 psicólogas. Hospital Santiago, con toda esta área sanitaria, ten 2 logopedas, unha sola dedicada a tratamento de afasias. Unha. Nós temos 2. Algo non está ben. Terapeuta ocupacional non ten Santiago. Nós temos 3. Por iso vos decía que temos que reclamar, pero a realidade imponse. E a realidade é sector privado, público e tercer sector, temos que complementarnos. Se atendéramos, genial, ben, a todo dano cerebral adquirido que se produce o día, necesitaríamos todo. E todo por qué? Porque a idea, eu creo que vai sendo hacia, no mellor dos casos, reducir o tempo de rehabilitación no hospital, facer unha primeira moi intensiva, que sería ideal, 2-3 meses, e despois a pasar a privada ou a concertados ou ao noso sector. Porque isto nunca vai a facer o sistema público. Manter unha rehabilitación durante un ano, durante 2 anos, non vai ocurrir. Esa é a realidade tamén. Servicios. Nos temos, e é o modelo que vos decía que hai que ter e que vai camiño de ter así todas as entidades e todos os servicios ou asociacións de discapacidade en xeral. Hai un primeiro que é de, cando a persona ten o dano cerebral adquirido, o primeiro que vai necesitar é a rehabilitación. Nos así foi como empezamos, foi o que primeiro reclamaron as familias e o que fixemos. Aquí hai rehabilitación. Que é a atención especializada. Despois, dende hai uns anos, dende o 2007, o que empezamos a facer é o centro de día. Persoas que non se recuperan de todo, que quedan con secuelas graves, e non están na casa, non poden estar, ou a familia decide que non, que ten que continuar, que ten que estar estimulada, que ten que facer cousas. Para iso están os centros de día. No noso caso é de 9:30 a 5:30 por comedor. Isto é importantísimo para as familias, pola sobrecarga. As familias resístense, ao mellor, a ir a un centro de día, pero despois é moi agradecido. Cando se acostumbran a iso e ven que o seu familiar está ben atendido, a persona, recordade, a muller coidadora, volve a vivir un pouquiño. Volve a estar descansada, volve a facer cousas, volve a sair, pode ir a actividades que tamén lle van vir ben, cambia moitísimo. Que está pasando agora tamén?
que están volvendo ás casas. Sanidade, política social, a Xunta está volvendo a meter as persoas con dano cerebral adquirido e con discapacidade en xeral nas casas. Peligro. Peligro con isto. O seguinte recurso importante é o ocupacional. Vimos que tamén era importante que as persoas que se recuperan, que quedan con algunha secuela, que poidan ter un asesoramento, un acompañamento para volver ao traballo, sobre todo empregarse outra vez, de novo ou volver a empregarse. Está sendo moi importante, é un servicio que está funcionando moi ben, que as compañeras están o facendo de verdad moi ben, están logrando insercións, e é importantísimo tamén, por eso se aposta por isto desde Sarela, pola xente nova. A xente nova, para encontrar traballo, está o tendo moi difícil, está sendo moito máis tarde a incorporación ao traballo, con salarios moi baixos. Ainda tendo pensión, vai a ter moito máis baixa esa persona cando se produzca un dano cerebral adquirido, alrededor dos 40, 50 anos. Se non tuvo vida laboral suficiente, peor aínda, quedase sen ninguna prestación. Entonces, bueno, nós estamos intentando, co coñecemento que temos, ca especialización que temos, que tamén nós podamos facer ese acompañamento que veñen facendo outras entidades, pero así como, pois, porque non había especializada en dano cerebral adquirido, pois se facía pois, en asociacións de enfermedade mental, ou de discapacidade intelectual, ou de lesión física, pois queremos que o traballo tamén o podamos desenvolvernos porque vamos a facer mellor, e tamolo demostrando tamén. Son estes tres servicios, sobre todo rehabilitación, centro de día e volver ao traballo. Programas, aparte tamén desto, hai o de información, orientación e apoio ás familias, que tamén está sendo desde sempre moi importante, moi potente, fanse charlas ás familias todos os meses, asesoramento continuado con eles, diario, do que facer. Hai familias que levan con nós pois, desde o principio 15 anos, e donde sempre hai algo que facer, non? E que asesorar, porque a xente imos envellecendo, as persoas con dano cerebral adquirido envellecen antes, hai un deterioro grave tamén, significativo, as persoas que os atenden tamén envellecen antes, e aparece aí algo de que despois co dos cuidados paliativos quería decir que ten que ver tamén co que vai pasar con esta persoa cando eu falte. É un dos grandes temas tamén. Que vai a pasar? Os outros dos programas que xa vos dixen, sensibilización e prevención e voluntariado. Hai persoas voluntarias na asociación entre 20 e 30 sempre normalmente, que axudan, veñen a apoiar no centro de día, fora, na piscina. Gracias a iso tamén podemos facer un montón de actividades. E tamén as persoas con dano cerebral adquirido. Nos potenciamos desde fai moitos anos e facémolo, temos programa para iso e actividades, que as persoas con dano cerebral adquirido que teñen unha incapacidade absoluta, que non poden volver a traballar, ou xente xoven, que ten que, como se di, entrenar habilidades, non? Poñelas en marcha para ver como están agora despois da lesión. Facemos que fagan voluntariado, que se comprometan con un recurso, co que queren, pois con unha asociación de pequenos, con Cáritas, co banco de alimentos, para facer voluntariado, facer algo útil nese momento. Principios principales que nos resen a nós, sin vender ninguna moto, ningún milagro, como vos decía antes, é atención individualizada. Cada caso é único, cada persona é única e cada familia é única, e así os atendemos. A persoa globalmente, porque a veces tamén o que vos decía antes co tema da fisioterapeuta, non? Da fisioterapia. A veces dá sin importancia solo a que se mova,
Pero, a ver, a persona fai máis cousas, necesita máis cousas, é valorar todo en conxunto. Esa persoa, a súa vida. Que queres agora ca túa vida? Contacto permanente ca familia e, sobre todo, tamén, entorno comunitario. Traballamos moito no comunitario, na comunidade. Nos, aquela persoa que logremos que manteña a vida normal a de antes, vamos a apostar por eso. Se podemos ter o centro de día vacío, mellor. Eso é o que, de feito, temos altas. En canto a persoa ten unha vida adaptada, normal, na casa, queren estar xuntos, tranquilos, pero facendo actividades, nos, eso mellor. Vale. Pero non con dependencia, para non contradicirme co de antes. Se hai dependencia e hai sobrecarga para o cuidador, para a cuidadora, non. Entonces, non, centro de día. Creo que xa acabei. Non sei se me enrolei moito. Moi ben. Se falei moito. Se o amor somente esfora as vaguas dos meus ollos, se o amor somente esfora a miña alma ferida, se o amor somente esfora o meigallo do teu corpo, se o amor somente esfora non quero amor. Se o amor somente esfora o lume dos teus ollos, se o amor somente esfora a sonrisa garimosa, se o amor somente esfora as túas doces verbas, se o amor somente esfora non quero amor. Se o amor somente esfora as vaguas dos meus ollos, se o amor somente esfora a miña alma ferida, se o amor somente esfora o meigallo do teu corpo, se o amor somente esfora non quero amor. Se o amor somente esfora o meigallo do teu corpo, se o amor somente esfora non quero amor. Se o amor